nada. Sabedes o compromiso que temos sempre coa zona de Valdeorras. Dende logo, pois, estar aquí novamente con esta sala completamente chea e con toda esta asistencia, a verdade é que é un orgullo, eu creo que para todos os que defendemos o sector da pizarra. Por suposto, sí que me gustaría agradecer o clúster, a todo o sector, non só que a organización destas jornadas, senón todo o que estades a facer na comarca de Valdeorras, e aí eu creo que estaremos todos de acordo en que a pizarra, a lousa é o motor económico de toda esta zona. Temos aquí a unha representante tan importante como é a alcaldesa. Eu creo que o seu compromiso co sector, coa economía da zona é máxima, e tamén, por suposto, ademais de contar ao que agradecemos o delegado do goberno, grazas por estaros aquí. Tamén temos o delegado territorial, que eu creo que o seu compromiso coa zona está fora de toda dúbida, despois dun verán que eu creo que foi moi complicado para todos os que estamos aquí, para moitas zonas de Galicia, pero especialmente para Valdeorras. E gracias, Manuel, polo teu compromiso todo ese mes de agosto, que eu creo que foi moi complicado, e desde aquí os nosos parabéns e agradecementos. Na Xunta de Galicia vimos unha semana moi importante no eido mineiro. Convocamos, despois de bastante tempo, recuperamos a figura do Consello Galego da Minería. Nós sempre dicimos que a colaboración público-privada é moi importante, pero eu creo que non debe de quedar únicamente nun concepto sen máis. A colaboración público-privada supón que debemos ir da man tanto as administracións, neste caso a Xunta de Galicia, pero tamén o sector privado. Non debe ser como dicía, unha simple expresión, senón que temos que conseguir avanzar no desenvolvemento do sector. A Xunta de Galicia está claro que é a responsable de fixar a política mineira, pero, dende logo, tamén debe escoitar, incentivar, regularizar e coordinar todo o que ten que ver coa minería. E, desde logo, que escoitamos, de feito, pois, como dicía, recuperamos o Consello Galego da Minería, que ven a sustituir o antigo Comité Executivo de Desenvolvemento Mineiro, por un simple feito, é que nese Comité Executivo de Desenvolvemento Mineiro non estaban representados todos os sectores. A pizarra non tiña un representante, e considerábamos que eso non podía ser. A pizarra, que representa unha porcentaxe moi importante das exportacións de Galicia e fundamentalmente da provincia de Ourense, ten un peso moi importante en todo o que ten que ver coa minería en Galicia, é o máximo exponente, e, polo tanto, considerábamos que era fundamental que tivera un representante neste Consello Galego da Minería de Galicia. Por outra parte, Galego de Minería, xa avanzamos que íamos constituir varios grupos de traballo, e precisamente o sector, unha das principais reivindicacións era realizar unha interpretación da instrucción técnica complementaria relativa á protección dos traballadores contra o risco por inhalación de pó e sílice cristalina. Como sempre decimos, a administración escoita, toma nota e o que considera adecuado dá o visto bo, e por eso mismo tamén anunciamos que constituiríamos un grupo de traballo centrado na seguridade e saúde para abordar estas cuestións. Que tamén, como ben saben, levamos tempo apostando como un eixo estratégico, de feito é un dos eixos estratégicos da nosa axenda de impulso da minería sostible, que ten que ser a nosa folla de ruta para os próximos anos no eido mineiro, apostamos pola seguridade e o risco cero. E por iso, é moi importante pôr en valor que levamos xa concedidas máis de 80 axudas por un importe total superior aos 4,2 millóns de euros, precisamente para combater o pó de sílice. Está claro que para nós, para a Xunta de Galicia, pero estou convencido que tamén para o resto das administracións, que hoxe tamén están aquí representadas, por suposto as entidades locais, pero estou tamén convencido de que a Administración Xeral do Estado tamén aposta pola minería. É importante pôr en valor todos os avances que levamos facendo en seguridade nos últimos anos. Por ese mesmo motivo, consideramos moi importante a realización de xornadas como a de hoxe, con expertos na materia, tanto desde un punto de vista técnico como tamén desde un punto de vista sanitario. Por eso mesmo, non me queda máis que felicitarvos novamente pola iniciativa e desexar a todos os presentes que, por suposto, que esta xornada sexa proveitosa e sigamos traballando en favor dunha minería sostible, que é o que todos queremos. Moitísimas grazas. Sí, Jorge, nos haces tú la presentación. Sí.